Comprobar una a una la imagen, vamos a tardar un No te creas, que soy muy rápida con los ojos. Vale, pero sería. Este es el médico con el que nací yo. Me salvó la vida. Pues márcalo bien, porque si no te vas a volver loca. Toma, márcalo con el rojo. Márcalo. Aquí ves, así. Aquí hay otra que ves que está en la B. ¿La has visto? Sí. Y está aquí. Está aquí. Es la 4B. Está aquí, 4B. Segurísimo, ¿verdad? Segurísimo. Es que hay algunas muy parecidas. Siete. Este es el 7. 161. Este es el 7. ¿Esta? Esa de las, que es la madre con hijas, tres mujeres, que es esta. ¿Esta? Caja 5, Taracho y la señora perfecta. ¿Hay alguna de familia numerosa que vamos a ir a, os voy a decir cuál es? Ha ido Carlos a por ella, es una familia numerosa. Esta es la única cuadrada. Ah, pues andará suelta. Mira, en la última hoja. Ah, sí, aquí. ¿Vale? Bueno, voy a marcarlas a ver si encuentro las 11 o qué pasa aquí. Esta la podéis meter. Vamos a poner en orden. Por favor. Sí. Vale. Vamos a seguir traballando co traballo de Virxilio Vieitez, pero, como xa faláramos, vamos a traballar nunha páxina. Vamos a facer unha páxina de banda deseñada a partir de unha ou dúas imaxes que escollades de Virxilio. Son imáxenes moi potentes, son imáxenes que aparte son moi evocadoras, teñen, incluso cando son meros retratos, os retratos están tan humanizados, están feitos dende un punto de vista tan pouco artificial que casi nos podemos imaxinar a vida que teñen estos personaxes ou que tiveron estos personaxes, non? Co cal utilizade tamén a forza destas imáxenes para xenerar historias que normalmente non faríamos si creáramos un personaxe debuxado, non? Van a ser historias curtas, de unha páxina, o que sí que quero que sexan autoconclusivas e que a utilización da fotografía sexa o elemento principal. De acordo? Pois veña, ao tajo. Tes papel para limpar? Sí, non, tes, vale. Pois bótalle auga, vas limpando, vas eliminando, por exemplo, esta zona de aquí que está moi marcada, que está moi oscura, e intenta crear o reflexo das mulleres no auga. E o mesmo mellor tamén nalgunha zona que quedou bastante, como esta de aquí. A oscurecer, vai oscurecendo isto, o que consigues xa é botar para diante isto e entón encordar a man, vale? Podes intentar tamén fixarte na mirada, no xesto, captar a imaxen. En el 86 yo tenía permiso para ver ese material. Entonces una tarde, como él se iba toda la tarde para el bar, cuando salió fui a buscar una lata, la metí en mi habitación y la abrí. Los saqué todos encima de la cama y estuve toda la tarde mirando y mirando, pasé pipa. Y donde no se esperaba, pues apareció ese material que estaba ahí, estaba en una caja donde habían parido por lo menos 5 gatas y se salvó porque tenía que salvarse, ¿no? Entonces me metí yo en la historia y detrás de una foto vino otra. La primera sin duda fue la de la mujer con la radio. Esa fue la que al verla dije, bueno, esto es como lo de cualquiera de los fotógrafos que yo veo en los libros, ¿no? Es como si durante un tiempo de mi vida yo fuese como la continuación de mi padre. Todavía tengo mucho que hacer con la obra de mi padre, en el sentido de que es una responsabilidad, todavía hay mucho que ver y estoy un poco ahí como soy el guardián de esa especie de tesoro. Abertura, recomenzar y tal vez unidas en el inicio de recomenzar este disco, el primer disco con su nombre de Tim Bernardes, que ha escrito todos los temas, todas las canciones y los arreglos, todas las orquestaciones. E, bueno, fixen a muller como sorrindo, non? Máis contenta pola radio, e esperando tamén a chegada do fillo, e por iso puxen a porta que estaba pechada antes, puxen agora aberta, como esperando que volte o fillo algún día. Moi bonito. Unha das cosas que máis me gusta, mirade, isto é unha dos exemplos que falamos sempre cando falamos de guión, de como a economía de espacio moitas veces fai que a historia teña moita máis forza. Consigues máis suavidade simplemente mostrando a soa unha vez. que estando soa nunha casa durante moito tempo. E a nivel de historia, a propia composición de páxina está tan ben pensada que non te permitiría facela de outra maneira. Non eu, sino a propia historia. Porque é un efecto óptico continuo, non? Que temos casi un busca as diferencias, non? De a ver que elementos cambiaron. E son elementos, aparte, que teñen un significado, non? O tema da porta, aínda que non o expliques, queda claro, non? De que a porta está aberta, o sea, a porta está esperando. Bueno, seguinte, veña. Moitos ollos mirei, poucos conseguiron verme. O seu ollar entendeu o meu. Rachou o encadre e atopoume. Amosoume o que eu xa mirara pero non vira. Foi cos seus ollos que puiden verme. Grazas, filla, polo teu meu ollar. Ese xogo entre a mirada da filla e o pai e como ela, pois, pasados os anos, convírtese como coautora, non, desa obra, porque ela redescubre a obra e reinterpreta incluso a amosa dunha forma na que Virxilio non pretendera en orixe, foi a que da que nace a idea, non? Bueno, aquí vos amoso un pouco o proceso de elaborar a caricatura que eu quería, como xa vos dixen, eso, os protagonistas que tuveran unha liña moi sinxela, non? E para eso pois fun un pouco elaborando as caricaturas delas, descompoñendo, bueno, simplificando os trazos, non? Ata chegar a eso, tanto delas como da motocicleta tamén, da Lambreta. El estado de aquí. O sea, esta no es 13, sino 3, y esta... Ojo, ten cuidado porque luego... Perdona que no, eh. Sí. Marcelino. Tu tamén te vas? Eso que é unha festa? Pues sí, una romería en el campo, ¿no? Es fenomenal, esta foto es muy bonita. Ya te las he apuntado las dos. Sí. Sí, porque está esta, es caja 9, esta y esta. Sí, hombre, mira. A ver. Sí, hombre, mira. Pues es lo mío, Manolo, de verdad. Ahora mismo lo miro. En cuanto terminamos esta caja, que estamos ya aquí en la recta final. 153. No te me vayas. 151, esa es. Y 160. 60. Esta. Ahora vamos con esta diadema. Esta es la 144. Vámonos. Esta señora es la 171. Esta caja? Sí. No, esa sí. 155. Estás facendo que un traballo que se baseaba na mirada, e no recoñecemento desas persoas retratadas, claro, se convirta en un tratamento icónico. O sea, ahora de repente estamos vendo unha representación dunhas fotos que teñen nome e apelidos, que teñen un autor, dunha maneira icónica, unha maneira que estás facendo casi que se convirta nun símbolo. E eso é moi interesante, porque eso Se consigue cando un fotógrafo pasa un certo límite, no? Claro. Que as fotos, cando deixan de ser dos creadores, dos fotógrafos, deixan de ser das personas fotografadas e pasan a ser do colectivo mundial, é cando unha fotografía trasciende. E eu creo que isto demostra que o traballo de Virxilio tamén é un símbolo dunha época e pode ser exactamente igual de recoñecible que a dos clásicos. Claro. E que precisamente pola presencia que ten a mirada na súa obra era un dos problemas cos que me atopaba ao principio, de como integrar esas fotografías sin despistar a atención da protagonista, non? Esto podería ser a introducción de un montón de historias baseadas nalgúns dos personaxes que salen nesas fotografías. E poderías incluso facer un traballo de carácter totalmente xornalístico a un traballo totalmente fantasioso e máxico, non? O sea, aí non tedes límites. E o que fai redonda esta historieta e máis interesante todavía é que está baseado en textos que falan da relación de Virxilio ca súa propia filla. Caja 2, vale. 2B, va para la 2B, ¿no? La de la báscula. Saltamontes, Radio 3, Rory Gallagher. 29, temos un récord aquí. 29 fotografías. Sí. Aquí. Sí. E a outra que falta, aquí. Sí. Podemos Me fai poñer de base esta tamén, vale? Xa, xa. Mira isto como ven, eh? Ah, sí. Ah, pensei que estaban embaladas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cantas había? 29? 29. 17, 29. As únicas que están firmadas son esas. Por eso estas están aparte, estas viñeron de Madrid aparte, están aparte e estas se poden colocar arriba incluso. Pero son as Obras únicas. sin firmar non van un piso. Esta sí que está firmada, esta podría la coller, esta da podes facer un bo negocio. Estas non che vai robar ninguén aquí. Non va a roubar ninguén, non, que va. O que pasa que O sea, solo o traballiño que dá cargar aquí non veas. No, o traballo que dá xa solo abrir a caixa. Oi, o ruido que fai. O que pasa que no sitio que tiña eu que cabía todo e que me deixaba o concello, quedaban moi abandonadas e expostas aos chavales. E os chavales sí que, solo pola curiosidade de saber o que hai aquí dentro, Ábrenas. entran e saben o que fan con elas. Aarón, Aarón. Seguimos con Lucía. Estás aí, Lucía? Sí, estou aquí, sí. Porque estábamos pendentes do tempo, loxicamente. Por certo, ti vas ir o domingo, non? Pois si vou ir porque, mira, de casualidad encontrei unha prima, o sea, encontreime cunha prima e dime, vas ir? E digo, no, porque non vou ir sola. E dime, vamos A ver que é. A ver. Isto que é? No, que calor levo eu. Espera, espera, espera. A ver si me ganáis. ¡Ahora estáis ganando! A mí me... No, esta Isolina, sei eu que é a boda de Isolina, no Chapuín. De Samuñedo, aquí está alí entrando á izquierda. Porque a novia ten cara das grilas, de Lola das No, grilas. No, é Isolina. Este que fai? Ah, este intenta sacarlle o pitillo a este. No, que é isto? Parece camán. Este non sabe fumar, non ves como está facendo, non sabe fumar. Este debe ser o da gabardina que está alí abaixo. Aquí está co traxe, tamén, tamén ten a mancha alí. Pero pinta. Mira, contra a Marcela, a chinita Emilia de Ramboia, Ai, vaya por Dios, a chinita cortaronlle a cara, vaya por Dios. Esa é Emilia de Ramboia? Sí. Non se parece. É Moncha Cendón. É Moncha Cendón. Esta quen é? Moncha Cendón. Concha do Crejo. Moncha, unha filla da tía Concha da Bernaldina, non sabes? Moncha. Ah, mira, mira, mira. É mira. a Esta quen é? casa quieta. Era da abuela. E pasa que anda vella, ves? Se son como mires. Que carallo é? Cambia a xente de... No, espérate. De quen pode ser este? Espérese. Mira Pepe. Mira Pepe. E Manuel. Sí, 5 ou 6 anos xa puxéronlle outro vestido. Mira de Enrique. Si non ve la cancela aquela e o mulla casa a parte de abaixo. É fácil, é na cartera lá arriba. O que pasa é que ela está aí no muro ese. A cancela que Precisamente. había no Guerreiro. Onde está a vella apoiado? Aquela cancela que había no Calexón. Ah, a velliña, este é o muro de arriba. Abaixo non me está enganchada que ten a Manoleta ahora. A que Te había, acordas ou non? A que había alí naquela... E esta é a cancela onde entran as vacas, a de arriba. Sí. Entraban que non hai. Non hai vacas. Pero sí que Entraban. É ou non? Pois será. Claro, pero, Non estou e moi- ti que ela é de Dorotea? No, Dorotea é. Esta é Celia de Ruida. Quen? Ti? Aí está. Campo, mira, mira, burro. Mira, estou co can E fala a raíña na cociña. Tamén eu non conocía a Carmiña de Irene, mira. Oh, Carmiña daquela era. Daquela. Ah, daquela pisaba. Pero era unha Non hai abuelos, hai dos abuelos. Hai dos, non hai abuelos. Non, mira, esto, Ah, bueno, pero estos son monxas. É que son abuelas. Son abuelas. Ah, abuelas igual, non hai. Abuelo non hai, eh. Mira este parece que ten unha cara de gordiño. Este. Ese é Ai, dá la volta por alí. Está moi bonita esta foto da Guardia Civil. E ese chamábanlle, a ese desa foto chamábanlle el Ruín. El Ruín, imagínate. Tiña non mala debía ser cara, moi bo. cando entraba no baile Non en Soutelo, todo o mundo se puña firme. Ti sabes quen era, non? No, Non me dou xa de cuenta del, pero polo tipo deles sí. Pois a min dixéronme que chamaban el Ruín, debía de ser duro de pelar. Yo tenía muy en cuenta el carácter de la gente, el físico de ella, para poder captar precisamente la persona tal como era, fiel a como era, ¿no? A mí no me gustaba la sonrisa, porque cuando la gente sonría, que le decía, hombre, hazte un sonríe que te vas a fotografiar, tal. Entonces ponían una bocaza de oreja a oreja, a mí eso no me iba. Yo quería la persona auténtica. Me pregunto muchas veces, bueno, pero ¿qué hice yo pa llegar a tanta cosa? Es decir, que yo mismo no le reconozco el valor que tiene mi obra. O es que no entiendo.